¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:31 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Entrei no noso perfil de Instagram e vin que non nos seguías. Fatal, mirade todo. Outra vez mal. Mal outra vez. Mal. Fatal. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que habitualmente son maravillosas, pero outras veces non tanto. Así que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Viva. Enfadouse. Maravillosas. Enfadouse Begoña que entrou así e pegou un leñazo na Non che mão. peguei tanto. Como non? Non che peguei tanto. Tes callos na mão, ou? Home, non Ou sei. a túa mão é un callo xa en xeral? No, mira, Mima. está... No. A ver, pétame no lombo. Bueno. Pétame como das- No, como eso das foi a unha mí, caricia. como das a mí. Peta como cando petas aí no polo. Non. Ah. Non, Ah. porque te desmonto. Bueno, como estades? Moi ben. Estás ben? No, ti si yo. Levas unha xeira de resultados que pareces o Madrid ou o Barça. Sí. Estás a tope, Os dous, os dous. Os dous, sabes, Está a tope, Xulio. Logo me beben a outra racha, Pola contra, Begoña está loitando por sair dos postos de descenso porque últimamente non dá. Pero gustoume, se rollo en pé, dou pé Verdad? con bola, estou media Sí. desorientada. Estás desorientada. Sí, de todo. É que dicir, no negocio ben. Menos mal que cheguei aquí No, hoxe. no negocio ben. Ben, todo ben. E aquí tamén. Aquí tamén. No, aquí tamén. Sin máis. Bueno, temos unha receita moi especial, a ver que nos propón Isolina de Negreira. Son Isolina de Negreira e vou vos a enseñar como se fai a pasta con nata. Poño cebola e poño a pochar con aceite. Cando está pochadiña, poño o bacon. E cos champiñóns e bótollos. E revolvo. Cando están feitos, poño un bote de nata. Poñolle pimienta e queixo rallado para espesar un pouco. E despois hai que cocer a pasta. Eu fago espaguetis, pero podedes lle poñer calquer pasta. Sáleme riquísima. Saúdo para Negreira. Un aplauso para Isolina que está connosco hoxe. Maravillosa. Pareceme unha proposta maravillosa e mólame sobre todo que puxera carbonara á galega, porque é unha carbonara que facemos moito en Galicia, que lle botamos champiñóns, nata e demais, pero non é a carbonara auténtica que fan os italianos. Normalmente. Non é, pero bueno. Quer dicir, está boa. Está boa tamén. Gústanos, pero non é a que fan habitualmente os No. italianos. Entón, vos que ides facer para conquistar a Isolina, Xulio? Pois, a auténtica. No. Vamos, si, eu vou presentar a auténtica a ver que lle parece. A min a súa gusta moito e fago moitas veces, Sí. Con champiñóns, sin champiñóns, con nata, sin nata, con bacon, A min sin con bacon. nata encanta, Claro, porque son moi golosos, Sí. pero bueno, non é Como a min. non é a propia carbonara que leva 3 ingredientes sós. Entón vas facer a carbonara Carbonara, sí, a carbonara italiana, romana. romana, A carbonara romana. para mangiare. E a ver que vai facer a nosa queridísima Pois vou facer Begoña. tamén carbonara. Vas facer ti tamén o mesmo. O mesmo. A ver que tal. Atención, señoras e señores, porque temos duelo no cumio. Hoxe, Xulio e Begoña van facer a mesma receita. Na man dos cociñeiros van estar os detalles. Hoxe imos ver quen gaña dos dous, quen de verdade hoxe é o mellor cociñeiro do A Voltas co Prato. Señoras e señores, cociñamos pasta carbonara, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Empeza a batalla, a loita. O máximo empeza hoxe, Estou Bueno, nervioso xa, estás nervioso? Estou nervioso e acabamos de empezar. Eso que non vas facer nada, Oh. Que xa o sabes desde o principio. Estou agobiado xa de inicio. Bueno, pois mira, o primeiro vou prender o lume, vale? Mira, Era un detalle prender o lume primeiro. Aquí teño auga e sal. Na máis. Sal, como ves, ten un bo puñado para que lle dé un toque salgadiño, que é todo o sal que llevamos botar a receita, vale? Quero saber as cousas básicas que leva normalmente unha carbonara Vale. 100% italiana, romana, mira. porque moitas veces a xente non sabe. A primeira diferencia é esta chacina, que é o guanciale. Ah, vale. Vale. Isto que é unha parte do porco, Esta é non? unha parte do porco que é parte da careta, bueno, A a careta, faceira, sí, por e aquí. a, como lle chaman, Sí, a facer por a aquí. papada. Sí, a papada. A papada que está simplemente curada con pementa e sal. Pero non está Non fumada. está afumada, vale? Vale. É moi rica, e entón, na maioría dos sitios, sustitúese pola panceta. Vale. Que se un tociño entrefebrado rico tamén de boa calidad, pues, é un bo sustituto. Claro, se non temos, Pero este é auténtico, se non temos o guanciale, podemos utilizar un touciño entrefebrado que sexa bo. Pero o guanciale xo hai nos supermercados. Que moitas veces pensamos que non, pero no super sí que o hai. Sí, sí, En sí que moitos o hai, supermercados sí sí que que o o hai, temos. sí Así que que se o hai. queredes guanciale 100% italiano, podedes telo. Se non, touciño entrefebrado de boa calidade. Vale, temos guanciale. Moi ben. Os queixos. Vale. Utilízanse dous queixos, vale? O pecorino, que non é este de aquí, Normalmente. é un
parmesano, un grana padano, un... Vale. dese estilo. Moi ben. Que pasa? Que este de vaca é o pecorino de ovella. Entón, o pecorino, que é un queixo curado tamén italiano, como non topamos, pois en este caso vamos a utilizar un manchego de ovella curado. Un manchego curado ou un queixo. Aquí en Galicia non destacan os queixos de ovella curados, pero entón vámonos cerca a zona de Zamora, que hai queixos moi bons. Vale, entón collemos dous queixos que nos gusten, caixa no súper, que diga este máis este, curados, este máis este, un de vaca, outro de ovella. O ideal é un de vaca e outro de ovella, perfecto. eso é. Que nos gusten e xa está, vale. E despois, 2 xemas de ovo por persoa. Vale. Vale? Aí Para tes... facer a nosa salsiña. Dous, Aquí teño catro, 2, seis, 4, 6, 7, e despois vou separar unha para facer un pouco máis de... O paripé, non? Un pouco de pouco paripé. Entón, van ser pa 8, vas facer ración pa 4. Eso, faríamos ración pa 4, e aquí teríamos medio kilo de pasta fresca. Vale. Vale? Pasta fresca, que neste caso é mercada. É mercada, neste caso é mercada. Vale. Creo que Begoña xa está facendo de artesada pasta, pero Xulio mercouna. Mira, entón, o primeiro todo que facemos é poñer a auga a ferver. Por qué? Porque parte desta auga da cocción vamos a utilizar para a salsa. Entón, en outro recipiente vamos a poñer o guanchale picadiño. Moi ben. E vamos a deixar que se faga hasta que quede crujiente. O sea, valo poñer como se fose touciño, máis ou menos. Claro, sí, porque como ves tamén ten unha parte importante de grasa. Entón, podemos picar en tiras, en dadiños, como queiramos. A mí gustamos. Vale. Unos 30 gramos por persona de Pois creo que chegou o momento de que nos chame a xente da casa. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e comentádenos como facedes vos a pasta carbonara. Si seguides ou non a receita tradicional. Nós normalmente na casa non a seguimos, pero hoxe aquí no Voltas co Prato sí que o seguimos. Así que recordade chamarnos, comentalo. Pódese seguir, vamos a intentar seguir. E recordade tamén que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outra hoxe no Voltas co Prato. Moi atentos e atentas, que damos cartiños. Veña. Pois mira, aí na bota, nunha tixola, como queiramos, non fai falta botar aceite, porque xa vai soltando a súa graxa. Moi ben, pois temos a Xulio aquí con esta especie de touciño entrefebrado, que non é tal, pero bueno, é unha chacina, é unha parte do porco que utilicen os italianos, este guanciale. Mentras tanto, marchamos con Begoña Vázquez. Manata la Madonna, mangiare, che ricco spaghetti, carbonara, gli italiani. Que ben falare. No, é que fixádevos na casa. Mira, fixádevos. Sabedes que todos tedes un avó... 3 ovos e medio kilo. Déixeme falar. Sabedes que todos tedes un avó, unha avoa 100% galega que fai os produtos de aquí, o caldo galego, o cocido, o que sexe de maravilla? Pois hoxe temos connosco a avoa italiana Begoña. Begoña facendo a súa pasta. Señora, que? Mira que bonita queda. Señor, que? A ver. Tú sabes cuánto leva? ¿Cuántas veces te fixen pasta? Que leva isto? A ver. Eso leva Ahora ovo... Ovo, ¿cuántos? Ai, eso Medio xa... kilo de fariña por... Eso depende xa das persoas que teñas. No. Medio kilo por... Medio kilo de fariña por... 3 ovos. Bueno, estou super orgullosa de ti. Estou a tope. Vale. Moi ben. Normalmente facía, hoxe xa tiñas medianamente preparada. No, xa tiña feita a pasta. Xa tiña feita a pasta e repousada. Pero é eso, 3 ovos e medio kilo de fariña, vale? Recordamos ya xente canto tempo tiña que estar repousando. Por máis ou menos uns 35, 40 minutos, sempre. As masas sempre é bo que repousen. Entre 20 e 40 minutos, depende do que leven de levadura ou os ingredientes, pero que repousen 20 ou 25 minutos, ben. Ou seja, que tamén é rápido de facer, que moitas veces non facemos a pasta fresca porque nos parece algo que leva moitísimo tempo ou que hai que deixar dun día para outro, pero non. Que va, isto faise rapidísimo. Moi ben. E agora vas facer que? Tallaríns, espaguetis? Hoxe vou facer tallaríns, outro día xa fixen espaguetis. Sí, gusta. Entón hai que ir mollando así. Eu paso tamén por o filo do... Mollando, ela quere dicir que lle bota fariña. Botalle fariña. Ela di mollar, a botar fariña, vale? E fago, entón, outro día fixen espaguetis, pero hoxe fago tallaríns, entón fago un poquinho máis gordos. Que rico. É que me encanta a pasta. É caseiros, isto é unha maravilla. É de obra da casa. É de obra da casa? Hombre. Si tes jaliñas na casa, mira o que podes facer, Unha pasta carbonara 100% italiana. Sí. Buah, maravilloso. Estes non son da miña casa, son da casa de Cesario. Pero vale igual. Bico Cesario. Mandámoslle un bico a Cesario. Creo que ti tamén tes 3 ingredientes para facer a túa carbonara, porque vas a seguir a receita tradicional. Sí. Pero vexo que tes só un queixo. Só teño un queixo, sí. Teño un queixo curado de vaca, tipo parmesano, de aquí de Galicia. Ajá. E teño guanchale, e teño as xemas de ovo. Vale, perfecto.
Se fixades Estou facendo a pasta. que é superfácil. É superfácil. Leva nada a facer unha... E auga, que moita xente lle bota aceite na auga para cocer a pasta, Eso odian os italianos. No, que non se pode facer. Os italianos, nós además coñecemos un italiano que nos di no, É que non ten razón de ser. que non pode ser, Non ten razón de ser eso. No, que non pode ser. Bueno, a ver que lle parece a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Isolina de Negreira. Un aplauso para ela. Hola, Isolina. Hola, que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Moi ben, sí. Benvido ao programa. Graciñas. Eles dixeron que iban facer tamén unha carbonara, pero que van seguir a receita original das señoras máis tradicionais do centro de Italia. Bueno, Vamos buscar a primeira receita. A primeira, pois está moi ben. A ver que che parece a ti. No, pareceme ben. Vamos ver, mientras tanto, que fai aquí Begoñiña. Vente por aquí. Sí. Arrímate. Hola, boas. A ver. Boas tardes, reina. Mira, estou fando os tallaríns. Sí. Fixen a pasta fresca, fixena con ovo e con fariña. E nada, vou usar guanciale e vou usar un queixo curado de vaca, da zona de Arzúa. Vale, así tipo Ese parmesano. temos E despois unhas xemas de ovo. É que temos aquí bo Ah, que Porque é o hai mellor. material. É que é o mellor. O guanciale, estábamos comentando que o guanciale é unha parte do porco, así como de aquí. Sí, como É de aquí. flete. Sí. Esta parte de Esta aquí. parte de aquí, non? De aquí abaixo. Sí. Entón, esta parte de aquí é que utilizan eles que curan, pero non afuman. No. Curan, pero non no, afuman. Bueno, pero está, sabes como os salchichós, que non se poñen a fumar xusto Sí. encima da lareira? Sí. Póñense ao lado. Pois Dáselle Bueno, sempre... ese justo. Sí, dáselle pese lado. O sea, Algo de fume dá. Algo de fume teñe que dar. Algo de refriar, non? Un pouquiño, sí. E agora vou poñer a pasta fresca. A pasta que fresca, isto vamos a deixar un cocinar. poquinho. Vamos a meter así. Xa. Vale, moi ben. Perfecto. Que Que levante, maravilla. vou facer unha pouquiña máis, que despois Sí, que fai. seguramente Si sobra non Si pasa nada, que sobra. levo para casa, só. Xa. Non te preocupes. Claro, Sí. así xa non teño que facer a cea despois. Bueno, deixamos a Begoña cocendo pasta, marchamos con don Xulio Mato. Imos aló. Hola. Mato, Xulio Mato. A ver. Vas pa aí. Mira, Sí, podes te poñer aí, mira. Mira. Mira, Teño Solina, tamén- mira como recende isto. Podes teño tamén meter aquí aí. o guanciale. Mira. Estou no... Eso é cebolinha tamén, non? No, é No, o non lle guanciale. botou, nada máis o guanciale. Porque a súa propia grasa... Pois parece que teña cosas Sí, así. porque está moi aromatizada, ves como vai quedando poquinho a pouco cruxentiño, ten aquí algunhas zonas xa crujientes, ves? Sí. Porque igual a xente agora está dicindo na casa, ten unhas motiñas negras, que iso é a pementa. Sí, é que pementa. eu pensaba que eu pensei Sí, que no, pero a sí, pementa que se cura, que que se cura, curase con sal e pementa, como E pementa. gañotas. E aquí teño espaguetis que algo espagueti, ti faz con espagueti, como pasta fago fresca, eu, eso, este é pasta normalmente. fresca. Entón, en 4 minutiños, normalmente o fabricante, para facer esta receta, eu sempre digo de quitarlle un minuto o que nos marca o fabricante. Este marca 5, pois en 4 minutos vamos a retirar. Sí, O sea, ti non lle fas caso a ninguén. No, digoche porque que quedo dente, porque despois con esta salsiña, como hai que darlle un meneo, vais a seguir cociñando. Moi boa idea, aforrar aí un minutiño para que despois remate de cocerse. Ademais, aquí como vamos cociña en directo, sempre nos fan falta os minutos. Sí, además, un minuto É aquí é así. moi preciado. É moi preciado. Mira, e despois eu botolle 2 queixos, un tamén estilo parmesán como que utiliza Begoña, pero despois utilizo un dovella mesturado a 50%, mesturados os dous, sí. para achegarnos un Está ben. poquinho ao que utilizan eles, que non é exactamente este queixo, é un queixo. O que utilizan eles é un queixo como este de vaca, pero de ovella, con esta textura de curado. Que ben. Pero o máis parecido para nós é é un manchego, un idiazábal, un queixo navarro, pero Bueno, Isolina, vente por aquí comigo. Vente por aquí. A ver, vamos. tesme que contar que che parece ou cal crees das dúas que che pode gustar máis. Home, claro, son moi parecidas. Non, é que agora de momento ten boa pinta, as dúas. As Sí. dúas ten boa pinta, diferente unha, porque a pasta é diferente, Sí. pero o desto Vai estar son parecido. parecido. Xa sabes que ao mellor hoxe no detalle na mando cociñeiro, ao mellor que está. o detalle está na mando cociñeiro. Aí está, na mando cociñeiro. Bueno, pois... Eso. Aí vai estar o asunto. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes na cadeira aquela e despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Isolina, que está con nós, hoxe no Voltas co Prato. De Negreira. Como estás? Moi ben, Ben. moi contento porque me gusta moito esta receta, ves? Gústache? Sí. Sí. Pois mira, creo que imos a ir a Baralla. Mira onde imos, Pilar de Baralla, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, e vos? Moi ben. Escoitámoste un pouco baixiño, pero ben. Contame unha cousiña, eres de comer espaguetis carbonara ou pasta carbonara ou non? Non son moito de pastas. Vaya, por Dios. Pero que me Non dis, son moito de Pilar? pastas. Os fillos sí, pero eu non... E toda a familia, creo que o heredamos. O sea, que ti de carbonara nada. Nada, carbonada nada. Eu fago a miña maneira.
Xa. Con salsa de tomate de toda a vida. Eso está moi bo. Eso está moi bo. Moi rico, Mira, sabes que fago eu normalmente? Eu cando saio de festa ao volver á casa, collo, cozo espaguetis, atún, tomate e entra todo esa hora, E todo. A esa hora entra todo. Pero aparte de que leve o tomate, pódese botar moitas cousas. Tamén. Había unha época que lle botaba chourizos, pasabas pola tixola así os chourizos e despois botabas. Claro. Eso está espectacular. O corpo cambia, gañata. Sí. Sí, é verdad que o que di Xulio, que despois o corpo cambia. Con 20 anos, logo baixa. É complicado. Bueno, Pilar, pois teño que pedir que veñas un día por aquí polo programa e ao mellor facemos che pasta, para que lle pilles o gusto. Eso está feito. Veña, un bico grande. Igualmente. Chao. Vale. Hasta loguiño. Chao. Hasta loguiño. Deixo, Xulio, porque lle vou contar a Galicia 4 cousiñas e é que hoxe cociñamos pasta con salsa carbonara. E sí, eu non saio do meu asombro, porque eu pensaba que coñecía a receita, pero, polo visto, non. Sei que a auténtica salsa carbonara só precisa de 3 ingredientes. A saber, un tipo de touciño de porco, que en Italia chaman guanciale, como estamos comentando, unhas xemas de ovo, queixo e pementa negra. Todo preparado con algo de xeito, o touciño ben sofrito e logo un ovo en cru, ben mesturado coa pasta, un queixo que vos guste e un aire de pementa. Que tal pinta vos ten? Eu animo-vos a probar carbonara a original, a auténtica, porque só en 100 anos de historia fíxose case tan famosa como o circo romano. Recordade que todos os detalles estarán sempre en donde? Nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato. E quero ver como vai ese guanciale de Begoña, porque ainda non o metera. E quero ver como lle vai a Begoña. Estaba cocendo a súa pasta, Begoña. A ver. Bueno. Fixadevos nesta pasta, por favor. Mirade para aí. Voulle botar un poquinho de aceite. Voulle dar xa un aplauso á pasta de Begoña. Un aplauso para a pasta de Begoña. Mini punto xa para Begoña, porque yo quero dar eu. Douche un mini punto. Mira, que fácil é facela. Boa. Nada. Iso ten que estar buísimo, É que así, solamente con un pouco de aceite xa está boa. Xa está rico. Sí, xa está boa. Sí. Ou relarlle un pouquiño de queixo e xa está. Só por eso xa teño que ganar. Só porque fixo a pasta ao seu estilo. A súa maneira xa ten que gañar ela. Sí. Bueno, mira... Ese é o guanciale. Ti non o picaches. Eu piquei un pouquiño. O sea, non o picaches tanto como él. él. Non o piquei tanto. Vale. Entonces, eu que sí que vou aproveitar despois esta graxa, deixo a baixa temperatura, vale? Vale. Despaciño para que se me vaya poñendo crujiente. Vale, e pos esa grasa, en vez de usar unha manteiga, porque normal moitas veces pódese cambiar por a manteiga, sí. Pero neste caso o que se usa é a grasiña do... Que rico, é. A ver, é unha receta que se facía no monte. Solo che vou dicir unha cousa e quero que sepas que recén deste plató que dá gusto. Que a xente igual está na casa, sí, están facendo tal, non sabedes o que é estar aquí. É sufrido ás veces, É sufrido, pero é que a recén... Hai que probar. É unha pasada, ben que cheire, o guanciale. É unha pasada, A verdade é que yo recomendo a xente que está na casa porque... Vas a cualquier supermercado e xa o tes casi. Por eso. É moi raro que xa non o hai. Por eso, que está guai. Bueno, pois creo que podemos lanzar a pregunta de concurso, ainda que é de Xulio, fago aquí contigo. Vale? Veña, imos alá. Como se chama o tipo de chacina coa que cociña Xulio, pero que tamén cociña Begoña, entón é dos dous? Que é? Guanciale. Estás segura? Segurísima. Xulio, que é? Que é co que cociñas? Guanciale. Aí está. 664-4834-19, chamade ou a voltas co prato porque buscamos que guanciale vai estar máis rico. Que guanciale vai estar máis bo. 664-4834-19. 50 euriños en xogo, En xogo. Vale, mira, vou a retirar un poquinho desta auga de cocción, que xa Sí. sabes que nas salsas, para espesar as salsas, Está guai. está moi guai. Claro. Vale. Sí. Entonces, teño o queixo aquí rallado. É porque Vale. o pos aí. Vou facer un baño María. Vale, O queixo? Claro. Vou facer un baño María, vou facer unha salsiña ao baño María. A ver, espera. Isto é o máis importante de todo, porque se queda unha tortilla francesa dos huevos, é unha atrapallada. Está derretendo o queixo ao baño de María. Sí, e agora vou botar as xemas xa. Mira, Pero voulle escolla, botar. ti non me contabas, o sea, non sabía que ibas facer isto. É que se fai así? Faz así? Sí. Xulio, ti tamén non faz así. Eu fago parecido. Oi, vai haber problemas aquí nesta parella. Vai haber problemas nesta non hai parella problema porque ningún. Xulio non utiliza o baño de María, pero ela sí. No. Bueno, Vou non subir ahora un pouquiño de... Eu collo a auga quente Mira. e vou mesturando. estou Eu vou alucinando. cociñar máis. Estou alucinando. Dúas técnicas completamente distintas. Por un lado temos a de Begoña, ¿sí? o baño de María. Agora vamos a botar as xemas. Bueno. O sea, vale derreter aí. Claro, hai que facer unha salsiña para que che quede moi cremosa. Esta é unha das maneiras que se fai. Alucino. Mira, xa colle ovos, queixo e pementa, ves? Que sinxelo. E vámonos a cociñar aquí. Sí. E de Xulio, eu vou ir ver a de Xulio, porque de Xulio tamén me ten intrigado. Agora como será a de Xulio. Veña, vamos aló.
A ver, Eu Xulio teño Mato. tamén as miñas xemas co ovo e voulle botando a auga de cocer a pasta quente, Bueno. pouquinho a pouco, culler a culler. Pero por que culler a culler? Porque lle pode pasar algo. Por lo mismo que di Begoña, para que non me calle. Ah, pero senón, claro, queda a tortilla. Claro, queda a tortilla francesa. Entón, desa maneira, imos subindo a temperatura das xemas e vai quedando melosiña. Bueno. Pero ti, por exemplo, o teu queixo está relado máis gordo, O Sí, mellor non se che... eu relo moi gordo, porque despois a pasta vai quente, entón mesturo todo. Ah, e xa derrete. Sí. Vale. Bueno, E despois ainda lle boto máis queixo sin Ainda por riba. derreter, tiñamos claro que hoxe iba a ser unha loita entre cociñeiros e parece que vai ser así, Porque temos a Xulio cunha técnica, a Begoña con outra. Veremos a ver que é o que pasa. Veremos. Isto han que dar as dúas ben, Sí, Xa home. verás. Malo será. Moi ben, Mira, fixadevos, Aí tedes as dúas masas na pantalla, as súas pantallas na televisión de Galicia. Formas distintas de facer unha mesma salsa, veremos cal queda mellor. Levan o mesmo, parece que non, pero levan o mesmo. Xemas de ovo, queixo e pimenta. Creo que non lle botaste nada máis, non? É riquísima. É riquísimas as dúas, Fixade. Isto é unha maravilla. Isto é unha maravilla, é unha maravilla. A xente que este na casa ao mellor di, pero ese ovo, que lle pasa a ese ovo? Está cru? No. No, Ese ovo non está cru, estáse cociñando. Estáse facendo. Mira, a xema de ovo a Ha pasado. 63 graus está cociñada. Está. Entón, isto vai estar por encima dos 63 Claro. graus, o sea que... Como control, A xema de ovo a 63 grados está Cociña, cociñada. claro, está cociñada, sí. Entón, a clave é ir remexendo pouquiño a pouco para que non calle. Eso é, para ir Non. subindo esa temperatura. Entón, Que agora guai. xa teño aquí o guanchale. Vale. Ahora vou botar aquí a pasta que xa teño aquí escorrida. Bueno, fixadevos. Eu, de verdade, Remexemos todo. xa estou... Mira que Xa podemos carne cerrar o tan rica. programa, podo comer tranquilamente, porque isto é... Buah, E agora, Buah. botamos isto todo Buah. e remexemos. que pasada. Dalle voltiñas, vella, que vou recoller a chamada con Begoña, creo que nos están chamando de Ourense. Raquel, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Raquel, Hola, Raquel. si estás sentindo uns calores, si te estás desmayando, si perdes o sentido, é normal co que estamos facendo hoxe aquí, Sí, entre o que estades facendo e o calor que temos aquí, como para desmayarte. Vale. Sí, xa É te que digo. en Ourense tenedes que estar pasando un pouco mal, non, Raquel? Buah, o que nos espera nin che conto. Por mira, que mellor que hoxe pola noite meterlle unha carbonara, unha pasta carbonara po peito, das que estamos Sí, a facendo hoxe verdad aquí que no sí. programa. Ten moi boa pinta. Mira sí, que sí. pasta fixo Begoña. Mira, e Sí. agora Mira vou para aí. aproveitar un Ah, pouquiño. grasiña. Sí, claro, de habela posto crujiente. Vale, Ves que está vale. crujientiña. Agora botámoslle un pouquiño. Como se fora a manteiga ou esa parte láctea tamén. Raquel, 3 ingredientes utilizamos hoxe na máis, ovo, Sí. guanciale e queixo. Sí. Vale, e a pregunta é moi sinxela. Como se chama o tipo de chedina coa que cociñaron Xulio e Begoña? Guanchales. Moi ben. Xa che din eu... Dincho dado, pero bueno, non pasa nada. Esa é para que me queiras, esa para que me queiras ben. Estaba atento ao programa, comemos todos os días. Moitísimas grazas, de verdade, un Vale. placer. Un bico Moitas grande, gracias a vos. un bico grande, xa Gracias. sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, Veña. venga, gracias. Hasta logo, buen chao, día. gracias por chamar, moitas gracias. Chao. Mirade para aí, que dúas pastas, e é curioso que non se parece á carbonara que temos normalmente nós na cabeza. Porque a vemos como máis branquiña ao levar a nata e demais, pero non, fixadevos que distintas son. Teñen un ton máis amarelo grazas ao queixo máis ao ovo, e están maravillosos, e podo vos asegurar que vai ser maravilloso de hoxe e vais notar máis que nunca amando o cociñeiro. Begoña, estás nervioso? No. Nerviosa? Nervioso. Nervioso. Non estou nerviosa. Nervioso? Non sei. No, non Nerviosa? estou, no. E Xulio, está nervioso? Tampouco. Eu non sei o que digo. Nerviose. Nervioso? Estás nervioso? No. No? Estou contento. que Como me gusta estará a moito. Isolina? Como estará a Isolina? Vamos ir ao público da Voltas co Prato a ver como está a Isolina. Eu entendo que vai estar peor que a min, máis atacada. Veña, vamos alá. Ai, dalle un aplauso a Isolina, home, dalle un aplauso a Isolina. Dalle un aplauso. Ai, Isolina. Oxe, a cena ten unha Ai, janadiña, Mira, Isolina, digo eu, se ti agora marchas e quedo eu e probo eu, Non entro no trato. no, mira, che fixeches o traballo hasta ahora fixéchelo. Pois, non che cambio. Pasei todo isto para... Non, Pasaches todo pa papar agora, non? Agora, nada máis faltaría eso. Digo eu. Se sobre algo levo para casa. Dis ti. Pois sabes que ahora temos que cobralo, tá? Pero é que ahora hai que... Ahora... Eso,
Pois lávocho e vou para o camerino e lávocho. Que non, que é broma, levas todo o que queiras. Prepárate porque che quedan 2 minutiños para probar, vale? Para probar, vale. Un aplauso para Isolina que está con nós con a Voltas co Prato maravillosa. Veña, vamos con Xulio. Xulio, oh mia cara. Acabaches? Sí, mira, xa estou. Como estás? Dando un placer. Momentazo, momentazo agora sí. Mira que cremosiño. Ves? Por favor, dalle unhas voltiñas a iso, É super sinxelo, super rico, sabedeiro. Tardas menos en facer isto cos espaguetis que decías ti, Bueno, xa, home, pero ese xa non os que sabía facer eu, con Xulio. atún, pero este é moito máis sinxelo, acabas moito antes. O que sí, isto hai que comelo rápido, para que non nos che calle. Eso, para que non nos calle. Mira. Que maravilla. Ai, que me derreto. Un pouquiño de queixo. Agora sí, despois de facer esta carbonara maravillosa, pido un grandísimo aplauso para o único, inimitable, inigualable, Xulio Mato. E vamos a aplaudir tamén a Begoña, vou para ali. A ver como vai Begoña, veña. Aquí está. A ver, hola. Tallaríns de Begoña, atención aos tallaríns porque os vai meter agora mesmo no prato, que non caiga. Begoña Vázquez. Aí vai. Buah. Que Montalo un pasada. poquinho. Mira, acabadiña de facer a pasta e todo. Que Fresquiño pasada. todo. Tallaríns frescos caseiros, señoras e señores, feito por esta muller. Así que pido tamén un grandísimo aplauso para a nai de todas as aboas italianas, Begoña Vázquez. Estás preparada? Ahora, mira, ahora voulle poñer un poquinho de guanciale así. Eu creo que hoxe vas nela, Bueno, a ver. Eu creo que hoxe vai nela, Estou intentando, A ver, xa veremos. Que queixo lle botar este? Eu botelle parmesano galego, unha especie de parmesano galego. Sí, pois eu creo que podemos repartir 50 euriños gracias a eso, non? Moi bien. Que che parece? Veña, Veña, vamos alá. Que tipo de queixo usa Begoña, utilizou Begoña no seu prato de pasta? Un tipo de parmesano galego. 664-4834-19, chamade porque temos outros 50 euros para mandar a calquera punto de Galicia e do estranxeiro. Danos igual, que anchame, leva os 50 euros. Sí. É así. Mira. Fixadevos como rela, con que clase. Mira, rela aí con clase, mira. Con que clase, con que estilo. Mira. Tú vai estar frío, Que maravilla, Estaba nevando aquí. O que máis te gusta a ti, que neve queixo. Sería o soño da miña vida, pero agora mesmo o soño de Isolina é probar. Así que vamos levantar a Isolina, por favor, que veña. Isolina de Negreira, un aplauso para ela. Ai, meu Deus. Vente por aquí, Isolina. Vente por aquí. Sigue, ponte aí diante dos dous pratos, por aquí. Eu, de verdad, aínda estás a tempo de deixarme probar a mí. Non. Estás segura? Estou segura. Ese chupido, por favor? Non. Eso, para comer bien, Para comer bien. Pois, cando queires, Isolina, podes probar os dous pratos e ir pensando quen gaño a Voltas co Prato o día de hoxe. E, mentras tanto, imos repartir cartiños. Creo que imos a Sarria. Eladio, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Está aquí andamos, vendo o programa e... Bueno, moi boa pinta todo, sí. Moi contentes de que nos vexades, claro que sí. Eladio, eres de pasta carbonara ou ti a pasta non? Eu sou máis da túa, de chegar de festa e... Ves? É que esa sempre funciona, Eladio. Esa sempre funciona. Porque además, cando volves de festa, todo che sabe ben. Todo. Claro. Non hai nada que non saiba ben a esas horas. É así. Bueno, supoño que de pasta de cartos sí que vas ben, non que queres. Home, nunca veñen mal. Nunca veñen mal. Pois imos alá. Que tipo de queixo utilizou Begoña no seu prato de pasta? Un tipo de parmesano galego. Moi ben. 50 euros que marchan para Sarria. Eladio. Vale. Un bico moi grande, grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras. Miña nai e eu vemos vos todos os días. Pois moitísimas gracias, un bico grande. Todos os cracks. Veña, hasta loguiño. Chao. Ai, Isolina, que non me quixo dar a probar. Teño difícil ahora. Telo decidido? Teño difícil, Telo difícil. Tan ricos os dous, non? Pois vamos alá. Telo difícil, pero telo que dicir. Porque Isolina, de Negreira, que non me quixo deixar probar a pasta, e recordarei-yo toda a vida, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Begoña Vázquez! Rematou a xeira agónica de Begoña Vázquez!
empeza a mí. Con esa victoria, ao mellor comeza a xeira agónica de Xulio. Moitísimas grazas, Paulina. Grazas por vir. Moitas grazas. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Mañán temos máis receitas aquí, no A Voltas co Prato. Chao.